Empezamos. Bueno, como comentábamos, non xa fixemos extensible partes do programa pois a prensa da cidadanía, entonces para non volver outra vez sobre o mismo, para non saturar isto, pois o que imos facer é pasar un poquinho por encima sobre aquelas cousas que xa se fixeron públicas e que xa se transmitiron, dar dúas pinceladas con respecto ás outras áreas de traballo nas que vamos a basear o noso programa, sobre todo a facer incidencia naquelas que para nós son prioritarias, vale? Entonces, o noso programa electoral foi participativo e se integrou de xeito que todo o mundo poidese participar del, poidese colaborar nel e se vise reflectido nel. Entón, non deixa de ser un programa visto como unha construcción do que queremos facer da Estrada. O dividimos inicialmente en 8 áreas nas que buscábamos aglutinar todas aquelas cousas que poidan ter relación entre sí ou que poidan imbricarse para facelas máis extensibles. Inicialmente fixemos un modelo de ordenación territorial e urbana, a segunda área sería a sustentabilidade ambiental, a terceira economía e emprego, que é unha das partes que xa se transmitiu e xa se visibilizou, a cuarta área serían dereitos e justiza social, a quinta cultura, patrimonio e identidade, que de algún xeito xa se deu algunha pincelada, xa se transmitiu algunhas cousas, a sexta área goberno local, transparencia e participación, que para nós son unha das grandes loitas que imos ter de cara a estes 4 anos que quedan por diante, novas tecnoloxías de información e da comunicación como unha vía, unha posibilidade de medrar cara a un concello do século XXI que non siga estancado no tempo como está agora, e finalmente pechando as áreas, facer da Estrada un municipio de ben común. Falábamos de que nós inicialmente transmitíramos 10 medidas de urxencia que tomaríamos nos primeiros 100 días de goberno. Esas 10 medidas non deixan de ser un resumen de todo o compendio do programa. Bastante generalizadas, se fixeron bastante generalizadas por un simple detalle. Nós o que non podemos facer é promesas electorales que non vayan a ter cabida no futuro, e non podemos facer promesas electorales porque descoñecemos a situación actual do Concello. Pese a ter pedido en numerosas ocasións que se nos facilitase a situación económica e dos proxectos iniciados na Estrada, non conseguimos resposta. Por lo tanto, é bastante difícil acometer o proxecto de individualizar medidas e referencias a tomar na Estrada cando descoñeces non só a situación real da Estrada, sino a situación económica. Por lo tanto, as nosas medidas de urxencia pasan inicialmente por unha auditoría da débeda municipal e dos contratos dos servicios públicos porque consideramos prioritario que necesitamos saber de que dispoñemos para poder traballar. E porque non podemos pillar os dedos por unha mala xestión dos demais, facéndonos castillos no aire ou vendendo fume, aínda que sexa a práctica que se veña vendendo de 30 anos para aquí. Entón, pola nosa parte, seguimos mantendo e apostamos firmemente por esas 10 medidas de urxencia, e polo demais imos desarrollar unha política total e absolutamente social, preocupada pola cidadanía e, sobre todo, que dé máis visibilidade e máis capacidade ao eido rural. A Estrada é un concello que, con respecto a urbanismo, digamos que se beneficiou sempre dun montón de inversións sen utilidade na maioría das ocasións, pero que non fixeron o que teñan que facer da Estrada, que é unha vila habitable e sostible por si mesma. Por lo tanto, consideramos que é preciso facer unha revisión do plantexamento urbanístico e, sobre todo, facer propostas que incidan no cuantitativo máis que no cualitativo. E, sobre todo, que exista visibilidade. É prioritario que a cidadanía poida contar cun punto de referencia, con unha páxina web actualizada, con información actualizada no Concello onde poida haber todo tipo de xestións que está facendo o Goberno da Estrada. Como decíamos, a nosa grande aposta é o medio rural, a Estrada é rural e seguirá sendo rural, e nós parece que seguimos empeñados en non visibilizar o rural, non darlle capacidade ao rural e menospreciar o rural. Convertimos ser de aldea en ser aldeán e temos que romper con esa etiqueta. É tremendamente peyorativa e parece mentira que nós mesmos non sexamos capaces de darlle a importancia e a visibilidade que ten.
outro dos puntos máis importantes que para nós é salientable nos que temos que traballar é no tema educativo. A Estrada ten que ser vila educadora, por riba de calquer cousa. Carmen creo que pode perfectamente resumir un pouco cal van a ser as nosas liñas a este respecto. Penso que, bueno, efectivamente no programa está incluso especificado, pero hai unha primeira liña que a mí me parece sumamente importante, que é a defensa nunha escola pública galega, laica, de calidade para todos. Os concellos teñen unhas competencias que veñen derivadas por leis ademais estatales, que son, en primeiro lugar, xa o mantenimento dos centros escolares. Os centros escolares teñen que cumprir cas condicións axeitadas para que todos os escolares poidan estar nas mellores condicións para recibir esa educación que queremos que sea de calidade. Aquí hai un punto que desde a Estrada Pode se destaca, que é a atención preferente aos comedores escolares. Os comedores escolares, todo o tempo que se está dentro da escola é educativo. Porque son moi importantes tamén os comedores escolares, non solamente moitas veces porque os nenos, podíase decir nestes momentos que se fala incluso unha certa función social, pero máis que nada sería garantir que todos os nenos e nenas estuveran recibindo unha alimentación equilibrada, estuveran aprendendo realmente a utilización, o que é nos menús, a utilización de produtos ecolóxicos, e ademais iso tamén serviría, entroncaríase con que di Ofelia de atendemento rural. Por que? Porque o abastecemento para os comedores escolares, que son bastantes colexios, nos defendemos que sexan con produtos de calidade do noso campo, do noso rural, que é evidentemente a maioría. Hai outro punto que nos preocupa moito, que é a optimización dos usos dos centros educativos. Temos centros educativos que realmente están ben, que realmente, reúnen nun concello onde non hai outro tipo de edificios, outro tipo de locales onde que se poidan utilizar para moitas necesidades. Sería moi necesario, nos plantexámolo, un plan de utilización dos centros educativos públicos fora do horario escolar. É que hai tres horarios nos centros escolares que preciso remarcar para non confundir tampouco a xente, que un sería o horario educativo, o horario no que... retiro educativo porque educativo para nós é todo. O horario no que permanecen profesorado e alumnado xuntos. Outro horario no que mellor ten que estar o alumnado, pero non o profesorado, senón outro tipo de axentes educadores, e non son o profesorado. E despois outro tipo de horario dos centros escolares que son a posta a disposición da cidadanía dos centros escolares para que poidan ter reunións, para que se poidan desenvolver actividades pedagóxicas, lúdicas ou sociales. E co mantemento tanto do centro en sí como do personal que ten que atender todas estas actividades, tería que correr a cargo do Concello. Para isto sería necesario, desde a Estrada Pode, propoñemos a coordinación dos axentes sociais e os centros docentes. Iso permitiría aproveitar, pero ademais con consenso, que é como a mellor maneira de facer sempre, os equipamentos e os recursos municipais. Hai que apostar sempre pola convivencia, do acordo nace a optimización dos recursos, tanto materiais como humanos, e, por suposto, a sostenibilidade. O que se persigue desde a Estrada Pode é, desde logo, convertir este municipio no que xa se dixo máis veces, que sea realmente toda ela unha vila educadora e que non se fagan compartimentos estancos. Para iso ten que ser o Concello o que dinamice unha serie de cousas. Xa falamos dos comedores escolares, que ademais servirían para unha
perdonade que non me salga, para a dinamización, para a utilización tamén dos recursos que temos desde o rural, pero tamén, ademais de, podríase complementar dentro destas actividades extraescolares non só para o alumnado, senón para persoas maiores, o que se dá en chamar a actividade formal ou terceiro sector, que nesa utilización, nese horario, nesa utilización dos centros escolares poderían facerse moitísimas programacións que poderíase poñer tanto a servicio dos escolares como das persoas maiores. Creo que non, eso tendría un custo económico bastante pequeno. Hai voluntariado, hai incluso personas, bueno, lógicamente hai o personal que se hai que pagar, pero hai uns programas de dinamización de actividades extraescolares e de actividades para maiores que serían moi necesarios. Creo que estos serían, bueno, non vamos a falar casi por obvio, pero posiblemente faga falta decir que é obligación dos concellos, e iso sí que está marcado absolutamente por lei, que os centros educativos estén nas mellores condicións, as instalacións. Entonces, eso xa, como decíamos de queixón. Tamén hai algo que, bueno, que hasta ahora non o dixen, pero certamente na Estrada non é dos sitios onde haxa un asentismo escolar grande, nin sea das zonas máis conflictivas, pero bueno, é obligación do Concello, é obligación do Concello, pero desde a Estrada pretendemos que este o Concello moi pegado ás necesidades que xurdan nos centros educativos. Ver por que, cando hai un asentismo escolar ou cando hai algunha problemática, estar moi en contacto cos centros escolares, cos consellos educativos, cos consellos escolares dos centros, para ver que é o que pasa e tratar de solucionalo. Hai moitos tipos de problemas que se poden facer. En fin, todo eso é o que é máis as primeiras líneas, que de aí derivarían moitas outras, e que non sei se que virían tamén a redundar en un maior protagonismo no eido cultural, que é unha das grandes, parece que queixas ou faltas daqui da Estrada. Moitas veces olles decir que non hai a donde ir, non hai unha actividade cultural, non ten por que ser ese peñazo que moitas veces pensamos que é, vamos a ver, que vamos a sufrir un pouco porque temos que ser cultos. Son actividades lúdicas, están as programacións teatrales, as programacións musicales, as programacións que hoxe en día hai unhas grandes, hai unha corriente grande, porque efectivamente a lectura pode ser unha actividade do máis lúdico, pero hai que presentar así, non como aquela obliga que os nenos sufren. Actividades de contacontos, actividades de facer libros incluso, e todo eso o Concello ten o papel que é o de, primeiro, propulsar a cultura, segundo, dinamizar, terceiro, o que decíamos sempre, poñer a todo o mundo en contacto para dinamizar, e todo isto vai a contribuir a unha mellor calidade de vida, de benestar e de acción cultural. En fin, penso que non me vou estender máis, porque senón o tema de educación e cultura, certo que é moi prioritario para todos e para a Estrada pero bueno, hai moitos máis. É unha base, por lo menos é a nosa base, educando faremos futuro, non? Exacto. Resumindo, indo un pouco por riba, para non, como acostuman a definir no eido municipal, para non facer farragoso un programa, vamos a dar breves pinceladas. Traendo un pouco o tema dos comedores que comentaba Carmen, e dentro do noso Departamento de Biodiversidade,
nos queremos declarar a Estrada como un concello libre de transxénicos e que eso se reflicta sobre todo neste tipo de cousas como en os comedores escolares, porque é prioritario para nós incidir sobremaneira en todas aquelas cousas que nos están a perxudicar e, por outra parte, dinamizar todas aquelas cousas que nos fan ricos. No Concello da Estrada é unha das nosas riquezas das que se pode dispoñer e que non lle estamos sacando partido, pois apostar por cultivos ecolóxicos que den utilidade a todas as zonas rurales que tenemos e que están abandonadas, que non se está dando ningún tipo de utilidade e que poden repercutir económicamente moi positivamente no Concello da Estrada. Con respecto ao benestar animal, particularmente como aposta persoal, en a Estrada Pode facemos oposición total absoluta ao uso de recursos públicos para subvencionar actividades que teñan que ver co maltrato animal, co cuidado irresponsable de animais ou que dañen ou perxudiquen o benestar animal. E, polo tanto, nos negamos á prohibición de círculos con animais, as touradas ou calquera tipo de actividade que os poida perxudicar, danar ou menospreciar ou non igualar os dereitos que se lle teñen contemplados por lei. Consideramos que é preciso realizar campañas de concienciación, xa non só para o que respecta ás mascotas directamente, senón a todo tipo de animais do Concello da Estrada. En canto a biodiversidade animal, non podemos esperar a esgotar todos os nosos recursos para despois comezar a protexelos. A preocupación ten que partir antes da perda, non despois da perda. Enlazando co tema da educación, pensamos que todo o que nace dende a base de educación, todo o que se xenera dende o inicio, dende a raíz, ten proxección no futuro. Polo tanto, o benestar animal debe ser unha das prioridades, xunto con moitas outras en tema social, que debemos traballar a nivel educativo. Ten que haber proxectos educativos para escolas en diferentes centros, temos que levar os nosos rapaces, as nosas rapazas a coñecer o noso entorno, a coñecer o noso rural, a coñecer a flora, a fauna estradense, a coñecer aquilo que nos fai ricos, e que, por desgracia, seguimos insistindo, como en todo o que estamos a valorar, en non darlle a importancia que precisa. Isto do benestar animal o podemos contemplar dentro do Departamento de Educación Ambiental. Existe un proxecto que se chama Metodoloxía 50-50 do proxecto Euronet, que casa perfectamente con o noso proxecto educativo, casa perfectamente con a nosa preocupación polo benestar animal e a nosa preocupación pola educación medioambiental. É un proxecto que está inspirado no proxecto Euronet europeo e que o que di basicamente é que a eficiencia enerxética nos centros educativos vai a repercutir positivamente, económicamente, neses centros educativos. Por lo tanto, non deixa de ser unha retroalimentación. É dicir, o investimento é mínimo porque meramente acollerse a un tipo de aforro acadado e determinado en contextos europeos e que premia conductas sostibles e económicamente beneficia a todas aquelas partes que participan e que principalmente son as escolas. Se unha escola se pode beneficiar económicamente dun comportamento cívico e medioambiental axeitado, que mellor que o beneficio se lle devolva a eles. No que respecta á área de economía e emprego, aí imos a saltar porque foi unha das partes que sí que xa transmitimos, xa analizamos e penso que xa non sería necesario valorar moito porque sería repetir máis do mismo e non sería preciso. Queríamos falar, eso sí, quizás con un poquinho máis de detalle sobre o solo industrial e sobre os autónomos ou empresariado, e para eso vai ser Orlando un poquinho quen desgrane as nosas liñas básicas de actuación. Ben, vamos a ver, os que xa me conocedes sabedes que levamos moito tempo traballando en áreas, na área dos autónomos e o empresariado local da Estrada. Aquí temos que resaltar que na Estrada non existe ningunha gran empresa. Bueno, eu diría que existe unha, porque unha gran empresa, pois para que sexa gran empresa ten que ter como mínimo 250 traballadores ou máis de 10 millóns de euros de facturación, etc. E desas na Estrada só temos unha, que é o Concello, non? Entonces, bueno, pois é a única empresa que hai na Estrada dese volumen e que creemos que está mal xestionada, e por eso queremos facer propostas constructivas de cara ao empresariado local,
xa que todas as empresas que hai aquí son pequenas e medianas empresas. Digo isto porque en cada campaña electoral vense falando de apoiar sectores estratégicos aquí na Estrada e nunca conseguimos ou non vemos que eso sexa feito. Nos vamos a propoñer desde o Concello, vamos a exixir que quen ten posibilidades para apoiar esas actividades e ese reordenamento do pequeno e mediano empresariado, que é a Xunta de Galicia, pois se volque como ten que volcarse no Concello da Estrada. Parece mentira que, sendo un goberno do mesmo color na Xunta de Galicia co que hai no Concello da Estrada e tamén no goberno estatal, non se fagan propostas decididas de cara a levantar un concello que sabemos como está nestes momentos, é dicir, é un concello que supera os 2.000 desempregados sistemáticamente e que ten sectores claves como son, pois eso, decimos que este concello non é industrial, pero si o é. Temos un rural moi amplio onde se pode traballar profundamente en el, o que pasa que non se inviste con suficiente forza. E temos sectores estratégicos como é o sector do moble, no que nunca se invirteu como hai que invertir para sacar a Estrada e aos estradenses da situación que teñen de desemprego. De desemprego e de empregos de baixa calidade, que tamén a xente que ten emprego, pois sabemos que está en condicións que non son as óptimas. Para iso, insisto, desde o goberno municipal forzaremos as administracións a que invistan na Estrada e propoñeremos a creación dunha marca, dunha imaxen de marca do Concello estradense, da madeira e do moble estradense. Creo que esa é un vello desexo xa de todo o empresariado e a máis é unha necesidade para que a Estrada siga tendo ese nombre fora que xa hoxe ten, pero que hai que aumentar porque temos que conseguir que todos os compradores de madeira e moble pois se fixen na Estrada cada vez que pensen nesa compra. E en canto ao resto dos empresarios, ao resto dos pequenos autónomos e empresarios locales, creemos que é fundamental que haxa un empresariado e un sector dos autónomos forte, porque iso é o que vai sustentar a economía local. Entonces, propoñeremos axudas directas a todos esos autónomos e pequenos empresarios, evidentemente con condicionantes moi fortes para que fagan para que non haxa despilfarro nas axudas e para que non haxa ese típico pícaro que ven a levarse e a non producir e a non dar emprego, pero potenciaremos os autónomos de forma profunda para que creen emprego decididamente e iso valga para poñer a Estrada no lugar que creemos que lle corresponde e que creemos que é moi viable. En canto á Fundación de Exposicións e Congresos, sabemos, temos datos e estudios que pode facerse rendible e temos tamén un proxecto para que poñeremos en práctica para facer unha gran feira en colaboración con outros organismos, unha gran feira a nivel internacional para poder potenciar as fundacións que xiran en torno ao Concello, e unha delas é a Fundación de Exposicións e Congresos, porque sabemos que ata agora o único que ten son problemas e o único que fan é malgastar os cartos que a administración lles está dando. Bueno, un pouco máis, así un pouco resumido, é o que creo que... En canto a... Non sei se tes algo máis que apuntar, pero... Está ben, no? En canto a dereitos e xusticia social,
partamos da base de que somos conscientes de que as diferencias existen, pero que existan esas diferencias non inhibe de que un concello deba ser inclusivo, e a preocupación é que esa inclusividade debe ser na totalidade das áreas nas que traballa un concello, e que, por suposto, sea na totalidade dos dereitos dos cidadáns. A este respecto, nós imos a traballar sobre un objetivo xeral, que é a promoción e a integración das persoas, e facelo dentro do punto de vista de que esas persoas son cidadáns de pleno dereito. Polo tanto, imos impulsar políticas transversais a este respecto, sempre, por suposto, de acción positiva, e que estean orientadas a crear unhas condicións, unhas estructuras en materia de igualdade sen que sexa preciso a discriminación positiva e sen que sexa preciso é dicir, seremos garantes sen que haxa que estar en riba de todo isto porque sexa a práctica e a tónica habitual e non necesariamente porque haxa que facelo a propósito por algo determinado, senón que sexa a política xeneral do Concello. Falando de exclusión, a este nivel podemos falar de exclusión social. A este respecto temos unha serie de medidas plantexadas que digamos que están basadas na situación de vulnerabilidade do cidadán. É impepinable que a peor sensación que pode ter un cidadán é a de desamparo, a de sentirse vulnerable e a de non saber xestionar unha saída efectiva á súa situación. Por lo tanto, consideramos que a primeira medida que debe tomar un concello a este respecto é ser o primeiro paso, ser a primeira man que tende esa axuda. Por lo tanto, nos suxerimos a creación dun teléfono de emerxencias sociais ao mesmo tempo que un censo de persoas en risco de exclusión social. Que isto sexa un censo voluntario. Ás veces é preciso contemplar que non todo o mundo sinte a tranquilidade e a comodidade de recurrir ás axudas de feito público. Por lo tanto, tamén hai que contemplar que debe haber un dereito á intimidade, sobre todo nestes temas que particularmente son mellor máis sensibles que outros. Unha das grandes problemas polo que se xenera esta exclusión social é o tema da vivenda. O que non é concebible que sigamos apoiando, promovendo e apostando por proxectos que o único que fan é aumentar a proliferación de vivendas que van a ser vivendas baleiras e que non van a ter realmente unha salida necesaria. A Estrada ten suficiente capacidade de habitabilidade como para ter que poñerse a construir grandes obras producto do fanatismo, producto de unha demostración de poder e, sobre todo, producto da ambición. Temos moitísima vivenda en estado de abandono. Nós temos que promover unha saída ao mercado do alugueiro que dé a capacidade a todas esas persoas que teñen verdadeiras dificultades para acadar unha garantía mínima dos seus dereitos, non? Esas son medidas básicas e por aí non imos a pasar. É unha liña roxa que imos a marcar e non estamos dispostos a seguir apostando por un crecemento urbanístico irracional que non leva a ninguna parte cando estamos desprotexendo a todas aquelas persoas que a súa necesidade básica fundamental é unha vivenda. Os estamos desprotexendo dos seus dereitos básicos. E non só estamos facendo eso, senón que estamos sumando cargas aos seus problemas diarios. Por lo tanto, temos que reestructurar ese grupo, ese banco de vivendas baleiras na Estrada. Temos que dotar a esas persoas con necesidades de vivenda, da capacidade de poder ocupar esas vivendas dun xeito razonado e acorde cas súas condicións económicas, sociais, laborais e, sobre todo, facelo mediante a creación dunha axencia municipal de alugueiro. O Concello debe xestionar todo isto, non pode ser dependente de eidos privados, porque aí ven o abuso, cando non hai un mecanismo de control efectivo. E o Concello ten que ser sempre o primeiro mecanismo de control sobre todo aquilo que se desenrola dentro do seu ámbito. É preciso tomar medidas impositivas con recarga ao IBI para vivendas que non están en uso, porque non se debe fomentar a propiedade indiscriminada, sobre todo con estes problemas que estábamos comentando que estamos a ter, e que non sirven para nada toda vez que se deixan no abandono. É dicir, é preciso acordar cos diferentes propietarios a rehabilitación de vivendas abandonadas
e o cambio de cesión temporal ao Concello para poder dotar a esta creación, a esta axencia de alugueiro municipal de inmuebles que poidan servir para socorrer a estas persoas ou a estas familias que se atopan pois en grave risco de exclusión social, non? Ademais disto, outra das nosas liñas de actuación pasa porque o Concello retirará os fondos ás entidades financeiras que executen desafiuzamentos en primeiras vivendas. É inconcebible para nós botar a xente á rúa. É inconcebible para nós non ser protectores da nosa cidadanía. A protección comeza por dar de cobixo, e o cobixo comeza no fogar de cada un. Non en destinalos a núcleos que non van a ser outra cousa que espazos onde se van a sentir desprotegidos, desamparados e estigmatizados. Non creemos en grandes edificios onde aglutinar xente con problemas. Non facemos clubes de desamparados. Nos coidamos a cidadanía, e a cidadanía se coida dándolle un fogar e un sitio onde medrar, e onde crecer, e onde seguir apostando por eles mesmos. Se a estrada fai así, a estrada medra. E, polo tanto, esa vai ser a nosa prioridade. A raíz disto, crearemos, tras o pertinente debate e a colaboración, evidentemente, cas entidades e colectivos sociais da vila, un servicio municipal de atención integral a persoas sin fogar. Non nos engañemos. Que non nos vexamos non significa que non existan. E o que non podemos facer é estar sempre volcando en pequenas entidades, en particulares, ou en organizacións sin ánimo de lucro a responsabilidade de coidar aquelo que é o erro dun concello, que é todo aquilo que non ten capacidade para chegar aos servicios mínimos e aos dereitos mínimos da cidadanía. Cando unha persoa se atopa en risco de exclusión social, o problema é do Concello. Non é de asociacións sin ánimo de lucro, non é do cidadán pola súa caridade, dende logo non é porque teñamos que ser os veciños e as veciñas que coidemos dos outros veciños e veciñas, se aqueles que teñen que coidar de nós están dando a espalda e o fan ca tranquilidade de pensar que hai quen mire por eles. Quen ten que mirar por eles é o Concello. En canto a persoas maiores e dependentes, a liña pasa por axudar e asesorar a tramitación de solicitudes e valoracións de grado de dependencia. Non se pode afogar a cidadanía en papeleo. Non se pode sumar cargas aos problemas que xa teñen. E non se lle pode dificultar o acceso aos dereitos que teñen. Polo tanto, para nós é prioritario o incremento de orzamentos destinados ao servicio de axuda ao fogar e a creación dun programa de ocio de respiro familiar é prioritario. Dotar as familias de capacidade de coidar dos seus dependentes non significa que se lles poida afogar co cuidado dos seus dependentes. Hai moitísimas actividades nas que as familias poden participar, nas que as familias poden integrarse, non creemos na exclusión, estamos sempre buscando guetos e buscando subdividir en grupos, que se temos maiores, que se temos discapacitados, que se temos nenos sin recursos, que se temos familias en exclusión sociais, que se temos víctimas de violencia de xénero, e sempre estamos facendo grupos, porque cando os temos en grupos, os temos controlados, e podemos estructuralos e poñerlle a etiqueta, entón xa estamos todos tranquilos. O que hai que facer é integralos. Non vale para nada se creamos un centro de día, recluir a ancianos, recluir a persoas dependentes ou a persoas con necesidades especiais nese centro de días e quedar tranquilos pensando que como teñen un espacio onde estar, pois xa non vai a pasar nada. Non. A política dese tipo de centros e dese tipo de localizacións debe pasar pola integración, debe pasar porque todos son membros dunha mesma sociedade e todos deben ter os mesmos dereitos dentro dunha mesma sociedade. E a este respecto non podemos esquecer, porque lamentablemente son os grandes damnificados, a infancia e a familia. Un pobo debe velar polo seu futuro, o futuro dun pobo sempre a infancia. Polo tanto, seguindo a liña do programa educativo que queríamos levar adiante, para nós parecenos prioritario a mellora dos mecanismos existentes para a protección das familias en términos generales, sobre todo, evidentemente, sen discriminar a ninguén, a aquelas familias que teñen menores ao seu cargo, atender de xeito inmediato os casos de emerxencia tanto familiar como persoal. Para iso hemos ter que invertir moitísimo tempo e esforzo, máis que cartos, porque non todo o mundo sai á rúa a levantar a man e decir preciso axuda. Hai que darlle alternativas, hai que darlle solucións, hai que darlle camiño, hai que darlle entrada, para que o faga con comodidade e o faga pensando que por riba de todo, independentemente da súa situación persoal, o fai dentro da dignidade. Se non axudamos a que cada cidadán siga tendo
a dignidade que o mantén en pé, somos nós entón os que vamos a afogar. Por outra banda, apoiamos a promoción e a facilitación e a cooperación de dotar de medios necesarios para que se dea unha auténtica conciliación familiar no noso concello. Non se trata de que a xente teña que buscar a vida, sacarse as castañas do lume, porque ter un fillo ou ter unha filla dependa de se temos un avó ou unha avoa, de se temos un familiar, de se temos un amigo, de se temos un compañero que nos poda botar unha man nun momento determinado. Hai que crear políticas reais de conciliación e non depender de que a nai ou o pai perdan de poder seguir medrando a nivel laboral, seguir medrando a nivel social ou seguir medrando a nivel familiar porque teñen menores ao seu cargo. Evidentemente, cada un é moi libre de ter ou non descendencia, de ter ou non familia, de ter ou non cargas e responsabilidades, pero todo o mundo ten os mesmos dereitos a desarrollar a súa vida en igualdade de condicións con quen teña ou non teña fillos. Polo tanto, é prioritario contemplar posibilidades, horarios, localizacións onde a xente poida nutrirse de ferramentas para facer unha vida completamente igual a aquel que ten ou non ten responsabilidades ao seu cargo, sexa por menores, sexa por maiores, sexa por dependentes ou sexa a elección que considere precisa que o ate en un momento determinado ao longo do día. En canto á mocidade, o noso proxecto xa o presentamos, creo que sería redondar máis sobre o mismo, pero bueno, estaría baseado na emancipación juvenil, na participación no ocio e na calidade de vida. Isto ven a ser as últimas pinceladas que se pechan cun programa turístico que consideramos prioritario porque seguimos insistindo en que máis do mesmo non nos sentimos orgullosos, e parece mentira, non nos sentimos orgullosos do noso, non nos sentimos orgullosos do que temos, non nos sentimos orgullosos do que somos e sobre todo non potenciamos o que temos o que somos, pero saímos fora a sentirnos orgullosos dos demais e a acordarnos a volta de que nós temos moitísimas ferramentas e moitísimas capacidades para aquilo que admiramos fora. E para nós a prioridade turística na Estrada pasa por admirarnos, admirar o noso entorno, admirar a nosa capacidade, admirar a nosa cultura, admirar o noso estradensismo, mirar para dentro en vez de para fora, e propoñer unha serie de actitudes e actividades que visibilicen todas esas capacidades que temos e que pasa polos nosos roteiros, pasa polos nosos ríos, pasa polos muiños, pasa por, en definitiva, crear unha imaxe de marca para o turismo estradense. A Estrada é ecolóxica, a Estrada é rural e ten que potenciarse como tal. A Estrada ten unha cadea impresionante de casas de turismo rural que teñen capacidade para recibir a un turismo exageradamente alto para a grandeza do concello que somos e que non estamos aproveitando. Temos que fomentar o aproveitamento das zonas declaradas como interese pola Rede Natura 2000 e temos que facelo revalorizando aquilo que é noso. O noso é a nosa flora e a nosa fauna, o noso entorno, e non nos custa nada, o temos aí. E polo tanto non pode haber máis económico que levantar un concello a nivel turismo amosando o que temos, pero o que temos que coidalo. Eso precisa un adecentamento, como pode ser, por exemplo, a Torre de Guimarães. Precisa limpeza, precisa un panel informativo de fortificación, o adorno á propiedade. É dicir, hai que traballar no que temos, hai que coidar o que temos, hai que promocionar o que temos e hai que ser proactivos cas cousas que temos. Non esperar sempre a que todo se veña abaixo e despois decir o que tiñamos era estupendo, o perdimos porque non soupemos valoralo. Así que, aferrándonos un pouco ao que falábamos da cultura, nós temos grandes representantes de arte e de cultura na Estrada e penso que o podemos facer extensible a un diseño curricular, o podemos facer extensible á formación dos nosos menores e das nosas menores, dicíndolle que nós tivemos e temos grandes escritores, que nós tivemos e temos grandes pintores, que nós tivemos e temos grandes persoeiros da cultura, da promoción folclórica, da música. É dicir, temos tanta capacidade que é imposible que non xeneremos nós un campo sobre o que traballar e sobre o que basearnos a maiores, engadidamente, de todas aquelas cousas que evidentemente hai que traballar en temas educacionais e dos que non imos a escapar tampouco. Isto un pouco a grandes liñas o noso programa.